Boas noites, falamos de deportes. Ana Peleteiro foi elexida como mellor deportista feminina galega nos Premios Deporte Galego 2018. O seu nome encabeza a lista dos galardoados cos Premios Deporte Galego, que entregará o vindeiro día 28 de novembro a Secretaría Xeral para o Deporte. A atleta ribeirense leva numerosos éxitos no seu haber, campeón de Europa en triplo salto e ven de lograr un sexto posto na final de triplo salto do Mundial disputado en Qatar. A triplista fixo un mellor salto de 14,47 no primeiro intento e mellora nunha posición o seu posto do Mundial de Londres. A Secretaría Xeral para o Deporte publicou a lista dos galardoados cos Premios Deporte Galego do ano 2018, que nesta edición recoñece a 22 premiados en 18 categorías. Ana Peleteiro, deportista ribeirense, foi elexida como a mellor deportista feminina e Tono Campos como mellor deportista masculino. O mellor equipo feminino resultou ser o Pescado Rubén Fútbol Sala Burela e Atlético Guardés. O mellor equipo Martín Suitner e Pedro Ameneiro en vela, e o mellor equipo de deportistas con discapacidade foi para a Fundación Celta Íntegra e mellor entidade na promoción do deporte base o Club Balonmán Lalín. Tamén se premiou como mellor adestrador a Xulo José Conde Blanco do ciclismo BTT e mellor árbitro e xuiz a Zulema González de fútbol e o mellor labor informativo Convivir Deportivo da CRTVG. Ademais, por último, tamén se recoñece o mellor evento deportivo, que foi para o Campeonato do Mundo Cadete de Xadrez de Santiago de Compostela.